Colomé e Jordi Tarrés. Aí temos o primeiro deles, que vai a facer o percorrido a Mos Bilbao, nesa zona número 1. Lembramos que, tendo en conta a actuación na ronda clasificatoria, a Mos Bilbao conseguiu salvar, como agora, a cero esta zona. Preséntase unha fase final realmente apaixonante con eses tres pilotos que precisamente tamén van no campeonato do mundo. Primeira posición para Jordi Tarrés, a segunda para Marco Lomé, a cuarta para Mos Bilbao, por trás de Tomi Abala. No campeonato de España, Jordi Tarrés, Marco Lomé e a Mos Bilbao son os tres primeiros. E aí temos o piloto de Montesa nesa zona número 2. Aí colocou outro pé, aproveitou tamén para colocar a moto dun xeito mellor para terminar esa zona con un punto. A verá que está atento o percorrido da Mos Bilbao, que é un home que aquí sempre na Coruña ten moito, é un home que sempre ben recibido na Coruña. Sí, é un dos que teñen grandes seguidores aquí na Coruña, e a máis é un home que, se non perde a concentración, pode facer unha rolda final moi moi asustadiña, o que pode ser unha victoria de todos os xeitos totalmente inagardada. No momento máis difícil do percorrido da zona 3, e consegue rematar a cero, aínda que de aquela maneira. Vamos a ver esa zona número 4, a Besta Negra da 7ª edición do Trial Indoor, Teresa Herrera, no Palacio de Deportes de Riazor, na Coruña. E saben, 5 puntos, primeiro fiasco para Mos Bilbao. É seguro que o piloto cántrabo vai facer esa zona en algún sitio a carón da súa casa e vai na práctica, para que non lle volva a pasar isto de sair con dous fiascos na mesma zona. Sí, realmente é todo un reto para todos os participantes esa zona número 4. Vamos Bilbao, atacando a zona número 5. Lembramos que nesta rolda final os pilotos parten con 0 puntos, é dicir, o que ocorreu na rolda clasificatoria agora non conta, e é como se volver a empezar o trial. 0 puntos, 6 no seu total. Zona número 6. Problemas para Mos Bilbao.
Seguen os problemas para Mos Bilbao nese punto máis alto da zona número 6. E pensamos que os suíces van a conceder 5 puntos. Fiasco para Amos Bilbao. 11 puntos no total da súa actuación. Dentro desas 6 zonas nas que tamén pode penalizar o tempo. O seguinte piloto en percorrer esas 6 zonas será o piloto de Girona, Marc Colomé. Eu penso que esta era a mellor das finais posibles. Estes tres homens que por decirlo de alguna forma, teñense moitas ganas. Sin dúbida, e ademais é sempre un dos en pronóstico, aínda que pode ser un de partir por un ou por outro, pero Bilbao é un home que está aí sempre, que se non perde a concentración pode dar un susto. Colomel, estámolo a ver como están lle saindo o trial indur, e Tarrés, pois bueno, é o indiscutible dominador, claro, pero bueno, de todos os xeitos non se sabe nunca como poden quedar as cousas. Comezou Marc Colomé cun 0 o seu percorrido. Aí está atacando a zona número 2. Segue colleitando ceros despois de 2 zonas Marc Colomé. A zona número 3. A súa racha triunfal Marc Colomé nestes intres na fase final é o mellor clasificado, e aí está a zona complicada. E agora verase se confirmase o que sole ser habitual, que sempre na segunda volta donde tiveron dificultad na primeira solen resolvelo moito mellor. Aí ten problemas Marc Colomé. Un punto. Ata aí tamén chegou Jordi Terrés. Despois confirmouse o fiasco polos pés que puso no chan. Pero Marc Colomé é o primeiro que pasa esta zona a un punto. Con lo cual xa temos o que estábamos a decir de que a segunda volta sempre é moito mellor para eles, porque os erros os adivinan unha vez que lles pasa na primeira volta, procuran e conseguen case sempre non repetir. Estamos ante a zona máis fácil a vista dos resultados.
Colomé foi con a bala o único que penalizou nesta zona durante este séptimo trial indoor, Teresa Herrera. Pero agora salva con 0 puntos, un punto no total da súa actuación. E vaya marcador, como vai ter Jordi Tarrés con este parcial de chegando a 5 zonas con tan só un punto. Está esa zona número 6 que foi a causante do gran fracaso xunto coa número 4 de Amós Bilbao. Que xilo dá o piloto catalán, como gusta, mira o público como lle aplaude. É sin dúbida o fixo mellor que ningún dos seus rivais. Realmente, independente dos problemas que poda ter agora, Marco lo mete en xestos técnicos exquisitos. Impresionante. Señalidades, como se di no argot, que son de unha altura increíble. Un punto na catarata. Un total de 2. Co cual Jordi Tarrés vai ter que afinar moi moito ese no Santoxa, que será na cuarta zona donde se decida o gañador deste trial indoor da Coruña. Bueno, decir que destes tres pilotos, os dous que consegan mellor puntuación son os que farán a zona sétima e octava. E dai sairá o ganador. Aí está Jordi Tarrés, comezando o seu percorrido. Menuda papeleta para Jordi Tarrés. Non se pode permitir case ningún erro. O home que gañou as 6 edicións anteriores do trial indoor Teresa Herrera. Quizáis a vez que o ten máis difícil. Sin dúbida, sin dúbida. O Colomero tivo nas dúas derradeiras edicións. Xa o ano pasado fixo o terceiro Colomer, pero este ano Colomer xa non é o piloto do ano pasado que ainda tiña que mellorar moito o seu pilotaxe. 0 puntos para Tarrés.